Benvidos ao novo vídeo de Nubes Ti. Neste vídeo, como vedes, estou con Claudia. Hola. E imos facer, como vichedes no título, unha receita dun biscoito moi simple e moi rico. Imos co vídeo. O que precisamos é un yogur, aceite, fariña, azúcar, canela, ovos, levadura. Podemos utilizar unha batedora de varillas, unha batedora de mar ou incluso un garfo. Primeiro, imos comenzar botando 4 ovos nun bol. Imos coller o noso yogur e imoslo vaciar nun cuenco para poder utilizar. E logo imos coller o azúcar no vaso de yogur. Entón, iso imoslo facer 3 veces. Imoslo botar cos ovos. Logo batímoslo ben. E unha vez feito iso, collemos a fariña e repetimos o proceso, pero esta vez facendo 4 veces e botámoslo ca mezcla de ovos e azúcar. Logo collemos un sobre de royal e botámoslo. Canela ao gusto, non demasiada nem tampouco pouca. E iso batémolo ben, para que non queden grumos. E imos coller o aceite e imos facer o que fixemos co azúcar e ca fariña, pero esta vez só unha vez. E unha vez feito iso, imos botar o yogur na mezcla. Logo batímolo ben. Botámoslo no molde e xa está listo para fornear. Ten que estar uns 40 minutos no forno, depende moito do forno, pero para comprobar se está feito ou está cru, o que temos que facer é sacar o biscoito, pinchalo cun garfo ou cun pincho, co que sexa, e sacalo. Se ten restos de masa, é que está cru, e se está totalmente limpo, que está feito. A verdade é que o biscoito quedou riquísimo. Deixamos por aquí o meu Instagram de fotografía e non esquezades de ver por aquí o último vídeo e en esta boliña podedes suscribirvos. Así que nada, un bico sabor a nube.